A ver, señor Maño, aquí estamos de novo. Outro día quedounos por gravar o tema da maqueta que tiña na casa da xeiteira, da lancha xeiteira, e que mellor que tendo unha lancha xeiteira como a que tiña vostede para aprender ben todas esas palabras descoñecidas que ahora están perdidas. E bueno, esta lancha que a fixo un compañeiro seu, non? Me dixo. Sí. Esta embarcación que era como a que tiña usted, non? Non lle falta de nada. Ten de todo o que tiña na lancha, de todo. Que me dixera que medía en torno a 9-10 metros, non? A embarcación que tiña vostede, non? Bueno, calculamos, non? Sí. Eran cantas cuartas eran a... 30 cuartas, 32 cuartas. Bueno, pois hoxe o que me interesaría era que me explicara todas esas palabras. Esta era da casa, esta era a lancha da casa. Era a lancha da casa, non? Bueno, pois cando queira, empeza a explicar todas as palabras pola proa, popa, vela e así. Mira, esta é a lancha xeiteira exactamente como está. Sí. Feita pola maqueta, pola lancha logo. Sí. Bueno, fixo un amigo aí, que era moi aficionado a facer isto, e a lancha ponse, solamente hai que preguntar o que é unha cousa que é a outra. Sí. Bueno, por que se pegamos? Pois empezamos por onde quere vostede, por onde lle sexa máis insalo. Non, igual. A ver. Principamos pola proa. Pola proa, veña. A ver, vamos pola proa. Mira, este é o cuartel de proa. Aí. Este é o cuartel de proa. Aí era onde metían os cabos, non? Ou que era? Bueno, sí, é roupa d'aguas, Sí. Era como un tambucho onde guardar cousas. Exactamente, bueno. Este cuartel, para bugar o que bugaba aquí no remo de proa, tiña que sacarlo para pôr os pés abaixo. Ah, ¿De acuerdo? O sea, que tiña que sacar isto así. Aquí hai unha división. Sí. Que daqui para aquí. E metía así aquí dentro. Aí. Metía os pés e bogaba. Arriba. Aí. Estabas arriba. E isto, toda a parte desta é a tilla. Aquí ten antelada da tilla. Non ves? Este cabucho. Aí dormían 4 homens. Ah, o sea que dende aquí, Todo é hueco. entrando por este furado, Sí. como se chamaba? A porta da tilla. A porta da tilla. Porque a isto onde se dormía chamaban a tilla. O sea que entraban por aí por ese Sí. huequillo que hai aquí, Sí. a porta da tilla, e aquí dormían os 4. 4 homens. Hostia, Sí. increíble, Oi, é que me ensinaba hasta baixo da tilla. Sí. Cando chovía, chico. Pero sobre todo cando se estaba canso. Sí, Cando estás canso, que dis ti. Pero que caso sabe, a isto a remo sempre se estaba cansado. Sí. Entramos aquí, a isto chamaño medio, donde se entra o medio. Esta é a cadeira, que chamaban, donde iban as pezas. O sea que as pezas iban aquí Se dentro. collíanse pola popa, o carro viña a popa. Sí. O timón sacábase, e poñíase un carro aí, e iba un rapaz aquí. E chamábase caduira. Non, cadeira. Cadeira. A caduira é o furadiño. Cadeira é o furado que ten cando... O furado que ten abaixo para cando dá vaciala. arriba para vaciala. Vale, cadeira. O sea que na cadeira, sí. Na Que era cadeira- como unha pequena bodega. Era unha bodega, era a única bodega. Era unha bodega pequena, sí. Todo isto de aquí hasta aquí chaman o panel, O panel. que era onde se debajaba. Poñíase un home a un lado e outro a outro, viñan as pesas por aquí, e debajar, e isto era o panel. Isto é o banco da escota. O banco da escota. Aí era onde se amarraba a escota. Vai a escota, No banco directamente. no banco directamente. Pero cuidado, que cando había vento, levaba 2 voltas na escota, e a escota levaba o patrón na man. Sí. Cando viña vento, O sea que se houbera vento, dábamos 2 voltas no, dábase voltas pero sin amarrar. sin amarrar. Para poder un patrón arriar e capear o Sí. vento. Sí. Capear o vento. Sí. Porque se viña moito vento, oye, que arriar a escota. Sí. Para a lancha que sordira. Sí. Isto había que ser técnico, Sí. Cuidado. Bueno, isto está. Este é o banco da escota. Este é o banco peixeiro. Lle chamaban. O banco peixeiro. Sí. Pero eu vexo que é máis estreitiño, que era así, en realidad. Exactamente. É eso de que sea así tan estreitiño? O que? O banco este? Sí. Bueno, este non era tan estreitiño, aquí sentábanse un home aquí Sí. e outro aquí para vir devagar cando Sí. sardiñas. Claro, tamén é todo... Aquí non cabía un home para ir para baixo da tilla. Sí. Aquí por medio non? Esta é a maqueta de... Sí. Eso. Bueno, estos son os carramusas, Sí. que era onde vai amarrado
as drisas. A armación do palo, eran as roldanas. As longanas? Roldanas. As roldanas. Sí, que iba para baixo e iba para arriba. Ti ves aquí, isto non ten vertellos. Quen levaba isto para arriba? A Ostaja. Que non nombramos con isto. Outro día non. Non, bueno. A Ostaja pasa por aquí. Por onde vai isto? Ves o que che dixen eu de Ximelja? Ah, sí. Es? A ver, volvo a explicar. Ves o que ten a Ximelja que che dixen eu? O sea, que a verga, na parte de proa, ten Na parte de proa non, este ten máis. Vai hasta aquí. Sí. Que é un refuerzo, é unha resistencia para a Belga. Para a Belga que non rompa. Entonces, E chamase, este cachiño chamase Ximelja. Ximelja. Este cachiño de madeira. Exactamente. E na Ximelja, iba un estrobo con guardiacabos. Sí. E entonces aquí arriba, non ves, o meu gancho. Sí. Collía así, enganchaba así, moi rápido. O sea que aquí a verga pola parte de superior levaba un estrobo e simplemente se enganchaba aquí en este gancho. En ese gancho que como se chamaba gancho? O gancho. O gancho. E tirábase. Sí. Pola roldana esta. Exactamente. E entonces isto que vai aquí, sí. Isto que vai aquí. Sí. Isto chaman de Austaja. Austaja. Que é o que leva a vela para baixo e a vela para arriba. A esta incluso se lle daba sebo. Este cabo chamase Austaja. Austaja. Ah. Sí, porque as drisas son, quizá a vela era esta. Entendes? Entón un home tiraba aí a drisa, non? Tiraba a drisa. Outro axuntaba hasta que viñera, porque con vento facía forza. Sí. Entonces, cando a vela estaba arriba, a tope, arría, dábase a volta a carramusa e amarrábase. Pero isto dábase de sebo. Para que? Para que sería o sebo? Para que correra ben. Para que correra ben para baixo e para arriba. Aquí, por onde pasa a Austaja, aquí iba filtrado unha peza que chamaban a nós, que era de carballo, porque non se comía, porque se fora polo palo non estaba tan, pero pola nós e forado moi torneado. E entón, alrededor desto daqui iban os vertellos para que correra máis rápido polo palo, para arriba, para baixo, feitos a torre, non é? Debuxo. Debuxo. Cuidado, feitos a torre, non é? E entón, isto era a maniobra. Este chaman o estrinque. O estrinque. O estrinque. Que conduce o estrinque? O estrinque vai amarrado aos vertellos e leva isto, non ves como se leva aquí? Que lle chaman o manzanillo. A este pedaciño chaman o manzanillo. O manzanillo, para que é? Por isto é o que leva os vertellos, para arriba e para baixo. E entón, isto que lle chaman o estrinque, iba amarrado ao manzanillo. E cando había moito vento, amarrábase aquí ao banco da escota, para que o palo estuvera firme. O sea que este cabo o que é un refuerzo Pro palo. Pro palo con vento. Non hai vento, leva este na máis. Estes son as drisas, estes é para subir a baixar. Este é o Austaja, aquí leva a vela, arríase aquí, na carramusa, arríase, este é o Austaja. E este é o estrinque. A ver vento, amarrábase aquí. Se non había vento, pois amarrábase aquí, igual. Pero con vento, con moito vento, amarrábase sempre a popa. Outro día non meu unhas pezas que levaba por aquí tamén. As planchuelas. As planchuelas, é verdad. Que son as planchuelas? As planchuelas onde vai ganchado o aparejo. Aquí. Pero as lanchas levaban por fora, feitas no ferreiro, a medida, e iba por fora, dúas pezas así. Levaban no furado, en vez de ir ganchado aquí, iba ganchado. Pero as planchuelas son como as que levan os galeóns para aguantar o mastro. Exactamente. Esas pezas de metal que van de arriba a baixo. De arriba a baixo non, mito, estes van aquí. Bueno, sí, van Salían aquí á superficie da regala, porque iban atorriñada nos madeiros. Sí. Porque isto tiña que ir forte, coño. Sí. Isto a vela aquí, vai o bote. Isto leva aquí, e levaba dúas a cada. Era o que te explicaba eu. Cando había moito vento, iba na planchuela de proa. Cando había vento duro, fresco, traía esa popa. A de popa, por qué? Porque a fin de ganchado na de popa, a vela caía máis pa popa. Non collía tanto vento. Sí. Vale, eso. Agora, o que falamos do mollete, a Mar da Cuña, aí estes. Aquí, non? Aquí estes.
Ve la cuña. A ver. Ve la cuña que está pegado ao palo. Sí, a ver, isto Bueno. aquí non se vai a ver, pero dentro ten como dúas pías, non? Non, va unha hasta o zapatón. E va unha hasta o zapatón. E no zapatón, xa o falamos, tiña 2 cuadradiños donde o palo Sí. fai un cuadradito, conta xusta, donde entra no cuadradito ese. Sí. Bueno, agora o palo está na candela. Coño, decía o patrón, eu creo que vento moito fresco para levar o palo na candela, Vamos a querer o palo. Vamos a querer o palo. Sacaba así a cuña de aquí, e caíamos o palo riba do mollete. O mollete é esta peciña que vai pegada á cuña. Esta de aquí? Sí. Ah. O sea que o palo sacaríamos esta cuña e iría ao mollete. Sí. Que venta moito. Vamos botar o palo riba da tilla. Riba da quilla. Sacaba o mollete. Este o mallete. E entonces viña aquí. Entonces iba pao, iba así, con esta inclinación. A vela máis caída non collía tanto vento. É rizos, é coller rizos. Agora, é moito vento. Además dun riso de vento. Vamos a coller un riso. Pois collían os risos. Pero os rizos non se collían na verga? Non. Non? Abaixo? Sí. Ah. Ti és mariñeiro. Dixiño ese día, David. Teño que dizer eu os iates levantan a vela para arriba. Mira. Ti agora como un mariñeiro, que és un mariñeiro de bagura, é máis un mariñeiro de iate. Bueno. Canta vela, máis vai para arriba, máis falso vai a un barco. Canta vela, vai a máis para baixo, máis seguro vai o barco con ela. Porque canto máis arriba, o barco tumba. Pero vai a vela recollido a risos, e entón a vela van abaixo. Porque ao coser o riso, a vela non se hasta aquí. Claro, non hai tanta superficie bélica. Exactamente. Pero o que vin nas velas estas latinas, por exemplo, que levan unha verga, que os rizos van arriba, recóllenos arriba, non os recollen abaixo. Destas, de vela, non? A ver, as dornas ahora non o sei, pero os barcos de vela latina, por exemplo, levan unha verga, pero os rizos os recollen aquí. Os recollen... E onde vistes eso? En calquer sitio. Sí. Sí. A ver, os rizos, en vez de estar aquí, en vez de amarralos na vela pola parte de abaixo, os recollen aquí. Sí. Pero aquí en Galicia? Sí, e máis eu teño un vídeo que fixen nunha buceta de Vigo, que foi embarcado en ela, que foi a primeira vez que naveguei nunha embarcación tradicional, e a ver, os rizos estaban aquí arriba. A primeira vez que eu Sí. Ver non vi nunca. Sí. E máis creo que os barcos no Mediterráneo que os rizos se recollen arriba na verga, Sí. Porque, bueno, sería o mismo, señor Maño, non? Sería o mismo porque, a ver, que máis dá recollelos aquí que aquí? Bueno. Ao final, se recolles un rizo, vasas abaixo un poquinho a verga, non? Eu creo que é o mismo, máis ou menos. Porque... Sí, pero mira, é unha cousa. Porque a coller arriba, aquí a vela, en cada reso, por exemplo, 1, 2, ten aquí. Aquí levaba unha testa. Unha testa. E a testa que era? Claro, Era unha peza de... A testa, tipo un estrobo. Un estrobo. Que iba a relinca. Sí. A relinca. Entón, a coller os risos, xa se ganchaba, aquí nos ganchos, xa viña a testa. Un riso. 2 risos, xa viña a vela para O sea que tiña 3 testas, non? Si tiña 3 testas, non? Tiña 4 testas. 4. Tiña 4 testas, que a veces ainda se ganchaba a testa. É increíble a cantidad de palabras que compoñen todo isto. E había moitos mariñeiros que non era capaz de fazer unha testa. Sí. Porque como tamén hai este día. Este era jollou de couse, que cando se botaba pala abaixo, botabas aquí a punta do palo, cando estaba aí no Morto Convento, e aquí o jollero de couse. O galleiro de Couce. O jollero de couse, que era onde bojaba o patrón. Aquí estes eran de reserva. Sí. Non de reserva non, eran, facía falta un cada un. 4 homes. É verdad, sí. Un aquí, outro aquí, outro pouco. Estou mirando un barco con remos e estou pensando que é a miña chalana, que solamente... Non, aí está a chalana, aí está a maqueta, non lle falta de nada, Claro. Ten todo o que tiña a lancha. Sí. Aquí na proa, ten algunha peza... Non, aquí na proa... Depois da roda, algunha peza por aquí... Isto é cabo, non ves que ten arrolada a proa de cabo? Sí. Esta peza
que está aquí? Sí, non, porque esta peza rompiu. Ah. Está pegada. Que che dixía eu? Non preguntes para que era ese cabo. Está aí. Dabas aí con alquitrán e forrabas aí. Con alquitrán? Sí, para que pegara. Todo esa lancha era alquitrán, Sí. O sea que este cabo é un cabo que está amarrado ao final da roda. Está aí como unha alijada. Sí. Por que te imaginas que sería? A ver, dígame vostede. Para a cadena do morto, que non joder a madeira. Efectivamente. Ou se metemos uns cachos de goma. Non. Bueno, pero os cabos. Metemos uns cabos de goma. Collías aquel, dabas unha volta a cadena, e depois amarrabas adentro. Claro, porque os mortos que facíades vos eran mortos de unha pedra con unha estacha ou con cadena. Con cadena, non? Estacha fan agora, todos estes partiños. Sí. Fixese todo de cadena. Bueno, e despois, Pedras de pedra. para acordarnos en directo do que falamos outro día da vela, esta parte como se chamaba? A relinca. A relinga, que é un cabo que leva todo por fora, por todo, non? Que Sí, pero este é o cabo máis gordo que ten a vela. O de proa. O de proa. Depois aquí por baixo xa é máis fino. É máis fino. Aquí polo sotamento tamén máis fino. E por riba tamén. Vale, o mastro, o pau, que lle chamaba... Sí. A parte de arriba, a parte de abaixo, non me acordo se dixéramos que tiña un nome... Non, é o pau. Non, o palo. A verga, e isto como era? A ximelga. Vale, e isto como era? A parte esta que, como dixo que se chamaba? Isto chamaba a perilla. Mira, esta, é verdad que eu teño no meu barco, aquí tiña uns corchos, non? Para subir e baixar, non? Estos... Non eran colchos. Era de madeira. De madeira. Como se fora un collar nunha muller. Sí, e como lle chamaban? Os vertellos. Os vertellos. Isto teño no meu barco tamén. Que eran feitos de torno. Ah. O sea que os vertellos é simplemente un aro, é como un aro. Sí, que é onde vai... Con unhas pezas de madeira para que vaya rodando para baixo e para arriba. E a ver se fregaba un poquinho o sebo, sabes? De paso que se lle daba a hostaja, o sebo, porque aquí as mans non iban para nada. As mans o que iban eran as drisas. Sí. Chamábamos as drisas, ao parejo. Entonces tamén se fregaba así as mans aos vertellos. E tamén se llegaba un collar da muller, se lle fregaba un poquinho de sebo, sale que mellor entra e Bueno, pois, depois o timón, chegaban a terra e saca a caña. Sí, é malo o timón. O timón tamén? Sí. A ver. A verdad que é unha pena, a verdad, que non quede unha embarcación destas. Por exemplo, que a cofradía que tuvera unha e que se fixese unha actividade no verán. Eu como a xente non ver un cuadro. Un cuadro? Un cuadro de... Sabes as lanchas que había aquí? Aquí había máis. Pero ha de haber fotos, non ha de haber fotos de lanchas seiteiras. Non? Pode haber un, dous. Sabes lo bonito que era? Claro, porque isto antes... Estamos mirando ahora aquí o porto, antes estaba todo cheo de lanchas seiteiras. Cantas chegou a ver? Aquí había 50 tantas lanchas. 50? E no Porto de Quilmos igual. Joder. É que habían todas. E agora hai 4 botes, están berrando. Chega ese bote para lá que me toca... Igual que nos no mar, Coruña. Señor Maño, este tipo de embarcacións das que falamos antes, que eran como especie de lanchas seiteiras, pero eran para traballar ao arte, que era unha especie de rapeta, non? Había... Sí, que meu pai traballou arte. Meu pai me contou que ten tirado de arte en terra, en Angosteiras e por aí. Pero entonces eran 3 embarcacións, non? Unha levaba... Non, eran 4. 4. Porque había 2, unha levaba un calón, un chicote para un calón. E outra para ir desviados. Sí. Que eran 2. Aquí tiña o aparello, eran 3. Sí. E depois aquí... se alabardeaban o peixe farela, eran 4. Pero como se chamaba unha? Unha era como me dixo? Era a que levaba o aparello, a lancha. E como se chamaba? A portadora? Como me dixo antes que se chamaba? Bueno, era a grande, máis importante que era que tiña o aparello. Despois a outra? A outra levaba na cabulla. A cabulla, que son os cabos todos que fan falta para tirar de terra, calóns, etc. E depois había outra que estaba, aquí era enviada. A enviada. Para botar o peixe.
Esa era peixe para traer para a fábrica, para aquí, para isto era unha O fábrica. sea que vostede estaba en terra, aí ben enviada. Claro, ya la enviaba. Increíble. Entonces as mulleres descargaban. Increíble. E os calamares que había collidos para elas. Sí, non? Se lle mandaban. É que se pescaba carta, máis ou menos. Pois colleu todo o canto arrastraba aí. Cirelos, recordo eu, estaba solteiro, que chegara aí á playa, reventoulle un copi. Da cantidad de peixe que traía. Co bucarte. Co carte. Houve bucarte aí para todos da montaña, viñen aí, tiraban sempre, non marchaban. Sí. Saltaba, morreron todos aí, colleronse todos aí na playa. Estaban aí todos amontoados e non salían para fora. Bucartes. Co cartes.